Trátase dunha das propostas estrela dentro da programación de outono da Concellería de Cultura, que todos os anos levanta unha gran expectación. A cita integrada tamén na rede cultural da Deputación da Coruña desenvolverase dende finais de setembro ata finais de novembro, cun total de 10 actuacións. Polo auditorio ribeirense pasarán compañías profesionais e monologuistas da talla de Sergio Pazos, Mofa e Befa ou Talía Teatro, entre outros. A intención cada ano é programar unha escolma de espectáculos que poñan en valor as creacións artísticas das compañías e grupos galegos, tentando tamén cumprir cas expectativas de todos os veciños. Nesta ocasión, ademais de marcarnos como obxectivo, tamén apostamos de marcarnos este obxectivo de compracer o público asistente, tamén apostamos por facer medrar a mostra e incrementar o número de representacións, contando sempre coa colaboración da Diputación da Coruña a través da rede cultural. Unha das novidades deste ano é que decidiu establecerse un prezo simbólico de 3 euros para cada representación, dando así a posibilidade ao público de reservar a súa butaca. En canto ás entradas, este ano tamén temos novidades. Neste apartado, acordamos establecer un prezo simbólico para as representacións teatrais desta mostra. O obxectivo desta medida é o de dar posibilidade ao público de reservar a súa butaca mediante o pago da entrada. Esta é unha demanda que nos viñan facendo ano tras ano moitos dos asistentes e coa que tamén buscamos evitar as saturacións no acceso ao auditorio, colas e mesmo discusións entre os espectadores. Todas as representacións terán lugar os venres, agás a función inaugural, que será este próximo sábado a cargo do Grupo Municipal de Teatro, coa estrea da obra Cousas de Castelao.